Feminismo para cambiar o mundo, ese é o lema elixido polo Concello de Pontevedra para celebrar o 8M. Nesta ocasión, o Día da Muller será moi distinto aos de anos anteriores e estará marcado sen dúbida pola evolución da pandemia. Así e todo, as rúas de Pontevedra volverán a encherse de demandas feministas que loitarán por romper o teito de cristal. A programación arrancará o venres 5 coa lectura dun manifesto por parte da xornalista Susana Pedreira e coa presentación dunha campaña gráfica conmemorativa. Temos que dicir alto e claro que nós non vamos a frear, vamos a seguir loitando polos nosos dereitos. Se ti eres demócrata, se ti crees nunha sociedade xusta, igualitaria, tes que ser feminista. Estou moi contenta de poder utilizar a ilustración e o deseño gráfico para poder reivindicar o feminismo, que é como comecei eu viñeteando para unha plataforma feminista, e realmente encántame que poida seguir facendo, non? O Concello tamén despregará na Casa Consistorial unha lona con esta imaxe. Entre o 5 e o 6 de marzo, Pontevedra acollerá o foro As mulleres que opinan son perigosas. A programación continuará os días 10 e 17 cuns faladoiros literarios feministas. Son 4 libros que foron publicados no 2020 que debido á situación sanitaria non puideron ter a repercusión pública que merecen. Non puidemos organizalo de maneira presencial, entón vai a estar disponible para mirar a través das redes, a través da páxina do Concello e tamén a través da UNED, que vai a ser emitido para toda España e tamén para Latinoamérica. A programación do 8M completarás o día 11 coa creación dun grafiti a cargo da artista Sax na Rúa Castelao. Por último, os centros educativos tamén terán un gran peso no Día da Muller coa celebración de diversos obradoiros. Ademais, o Goberno local levará a cabo unha iniciativa nos comercios da cidade. Outro evento que vamos a facer, outra campaña, mellor dito, que ten que ver co comercio local, tamén ten que ver coa Concellería de Promoción Económica, que nos vindeiros días presentaremos con máis, especificando máis, que son mulleres da vila, pero que entronca directamente tamén co mes de marzo, que, va a haber unha, un protagonismo de mulleres que rexentan comercios e negocios da cidade. O que está aínda por confirmar é se este ano haberá concentracións na cidade polo 8M. Polo de agora, o Concello asegura que soamente se levarán a cabo se se poden garantir todas as medidas de seguridade.